A la veña que responde. Vale, temos máis. Estamos hoxe aquí, xa é a cuarta xornada de folga no que levamos de curso, porque chegou o momento no que vimos que a folga era a única maneira de facernos escoitar, non? Tras reiteradas solicitudes ao conselleiro para que nos recibira, para que escoitara as nosas demandas, el nunca aceptou e somos conscientes da situación crítica pola que está a pasar o profesorado do ensino público galego, que cada vez está máis queimado en todas as etapas educativas e que hoxe está a secundar estas manifestacións por toda Galiza en diferentes accións descentralizadas, non? En centros, vilas e cidades do país. Mañá que nos congregaremos nunha manifestación multitudinaria diante do Parlamento de Galiza.